Bos días a todos e a todas. 12º programa de Ourense Fala. Eu son Borja Rodríguez. Bos días, David. Bos días. Hoxe temos unha convidada que se presenta como emprendedora do rural. Ela é Ana Canal. Bos días, Ana. Hola, bos días. Que tal? Ben. De exames, contáronme, non? De exames, sí. Como van? Bueno, van ben, é fácil. Estou facendo o ciclo de guía de turismo. Perfecto. Dixéronme que eras un referente no xurés. Eu non sei se me contaron a verdade. Bueno, lo de referente non sei, pero, o sea, sí que é verdade que agora, sí, coñecemos a zona moi ben, traballamos con outras empresas, asociacións e colectivos locais e estamos atraendo bastante xente para as nosas actividades. Entonces, bueno, se nos vai coñecendo. Porque, bueno, a zona do Xurés, para a xente que non a saiba, máis ou menos, se xente que non sepa onde está, onde podemos situar. Está no mapa, se baixas de Ourense en línea recta cara a Portugal, aí estamos, na línea fronteriza. Na raya, como se raya, dice, exacto. ¿no? Forma parte da mesma cordilleira que o Xerés portugués. Exacto, o Xurés e o Xerés, ao final é a mesma serra. Vale, cales son as zonas máis destacadas do Xurés para ti? Son as que ti destacarías como fundamentais? De montaña? Sí. Pois a serra propia do Xurés e do Xerés, o Soaso, que xa está no lado portugués, a serra do Quinso de Galicia, que é na zona de Entrimo, e a zona do Pisco tamén, así por destacar, o Leboreiro, bueno, es que, claro, es todo. Sí, imagino. Destaco, sí. Leccións de xeografía de mañá. Porque que nos podemos atopar? Por exemplo, eu penso, pois, esta fin de semana, pois, quero ir ao Xurés. Que me vou atopar cando chegue ali? Que podo ver? Que son esas cousas que ti dirías? Pois eu penso que son imprescindibles, tes que ir aquí, aquí ou aquí. Vale, se te gusta camiñar, senderismo e montaña, subir a propia serra, ao pico de Fontefría, por exemplo, e de camino pois ves un foso de lobo, que é etnografía e cultura, e depois se te gusta pois máis visitas a monumentos ou a recursos culturais, pois por exemplo temos ali ao campamento romano do Aquis, entonces a iglesia visigótica de Santa Comba de Bande, que é unha xoia que está ali agochadiña. E logo, pois, as vacas tamén, as vacas cachenas, sí que son moi curiosas, ir a Oleilas e ver as vacas ali polo monte. Que hai moitísimo, que estás me falando de nomes que a mí nin me soan, é unha pena. É que é unha zona descoñecida, bueno, como moitas de Galicia, en xeral, eu promovo o Xurés porque estou ali, pero sí que son zonas que coñecemos pouco, que a veces queramos ir lonxe e temos unha riqueza impresionante moi pretiña da cidade. Sí, bueno, moita xente incluso fala de ir, pois imagínate, coller un fin de semana, ir ao Porto, ir ao Oviedo, cando igual hai cousas aquí que son mellores, ou eu penso que poden ser mellores para ver que esas cidades, non? Que son zonas industriais, que pouco teñen que ver con a natureza. Vai en consonancia cos teus gustos. Tamén, claro, se te gusta ir á cidade, pois, bueno, o que pasa é que hai tempo para ir á cidade, para ir ao monte, pero sí que me dá pena porque fala moita xente da zona da Baixa Limia, Xurés, todo é pouco mesmo, e é eso que non se coñece e hai moitísimo para ver, e nun día, en 2, 3, podes botar unha semana tamén. Contanos un pouquiño sobre este proxecto Lirios do Xurés. Bueno, pois Lirio do Xurés nace primeiro como asociación. Entonces, o tema do emprendemento, bueno, supone que vos sabedes ben, está complicado, un mundo oscuro. É complexo, sí, un mundo oscuro no que meterse. Entonces, o que fixemos, o cando me fun a vivir para lá, eu e uns amigos montamos a asociación, e entón a partir da asociación, como unha figura un pouco máis lasa para empezar a traballar, pois empezamos a facer actividades, e o noso objetivo principal era empezar a mobilizar un poquinho a zona, tanto turísticamente, por decirlo con ese nome, e tamén de desenrolo da comunidade local, con actividades, obradoiros, formación. Entón, aí naceu un poquinho o que é o proxecto que foi medrando cara ao que temos agora, que é unha empresa. E que tipo de actividades desenrolades por aí? Pois, principalmente temos os proxectos de senderismo e montaña, e depois temos proxectos pequeniños, pero, por exemplo, actividades extraescolares no Colexio de Lobios estamos,
Tiñamos un proxecto que está aí en stand-by, que é Escola Rural Activa para a xente maior, para poder facer actividades de obradoiros de memoria, gimnasia activa, ese tipo de cousiñas. A veces facemos excursións a outros puntos de Galicia tamén. O sea que é moi transversal dende o punto de vista da idade da xente, está desde rapaces a Sí, xente realmente maior. tocamos dende infancia, xuventude e logo pues, tamén personas maiores. Porque, bueno, desa zona haberá nenos que sí que coñezan a natureza en sí, pero imagínome que moitos colexios de aquí a Ourense pois pensarán que a leite sae do Tetrabric e cousas dese estilo, non? Sí. Cousas moi curiosas. Xente do colexio, xente que non vai ao colexio, eu Tamén, penso que tamén. que pensa que o leite nace no supermercado. Sí, eu nunca vi unha vaca de preto, como se ordeña, ou como... Cal é a reacción da xente? Cal é o feedback que ti ves? É dicir, imagínate, organizas unha actividade, o que falamos, ir a estar con vacas, non? Algo que o máis normal do mundo. Cal é o feedback da xente, sobre todo dos primerizos? Pois, a ver, depende. Si vai xente que tamén é do mundo do pueblo, non? Pois se quedan sobre todo co tema da montaña, de as actividades que facemos. E eu que noto moito é que, perdón, se fai moito grupo, moita familia, entonces ese feedback que recibimos é como bueno, que a xente está cómoda, disfruta, vai a pasar un domingo e dar igual levantarse ás 6 da mañá para ir a camiñar ao monte. Entonces sempre son boas caras, agradecemento, ilusión, a xente te motiva incluso a ti para seguir facendo cousas. Porque é unha actividade sobre todo de desconexión, non? Que a vida diaria rompeche un pouco a rutina, eu imagino que os paseos canto tempo duran máis ou menos. Pois as que facemos destas dos 8.000 é todo o día, e colles mochila e botas 7 ou 8 horas, esas son potentillas, sí. Pero ahora, por exemplo, estamos cun programa que son máis paseos etnográficos e gastronomía local en restaurantes ou así, e eso, bueno, pues son máis curtiñas, pero a xente tamén vai para coñecer máis, pues, falas máis da historia, da cultura, así que... Comer e andar todo e comezar logo. Todo, sí. Sí, porque desas que son así de todo o día, eu imagino que moita xente pues, chegará ao final do día cansada, pero un cansancio un pouco distinto da actividade diaria, de satisfacción, claro, sí, de decir, fíxena, conseguino... Aproveitei a fin de semana, non me puxen o pijama e estive dendo venres a todo domingo sen facer nada, exacto, non? Sí. Pegado á televisión, como moitas veces, por desgracia. Sí. Bueno. Logo, por exemplo, actividades de noite, é dicir, de ceas, de un pouco rutas nocturnas, non sei se facedes. Fixemos un par delas. Fixemos, bueno, tamén temos un evento que é un festival de senderismo, e este é o terceiro ano, e o primeiro ano fixemos unha ruta nocturna por un concello dali de Calvos de Randín. E o ano pasado fixemos unha que empezabas de día e acabamos de noite, e acabamos con cea. E, bueno, a veces pois sí que temos algún evento que pode coller. Pero, bueno, imagínome que as que son pola noite, pois cambia un pouco o chip, non? No sentido de que hai que ir con máis cuidado, hai que estar máis atento, ou realmente tampouco é unha variación que ti digas que se note demasiado. O sea, sí que se nota, xa a xente pois van coas linternas, tes silencio ao teu redor, parece que non, pero es... Faz máis frío tamén, imagino. Tamén. E te envolve todo máis, o sea, é diferente, sí. Ten que ser unha pasada, sobre todo nas noites de verán, coa noite. Pois no inverno iba a ser complicado, porque imagino que ali frío... Non sería unha mala experiencia tamén, ali pasar, como se estivera estivera subindo a Everest. O de ir pola noite é unha experiencia boa, E logo é eso, mirar para arriba e ver todo o ceo estrelado. Porque, máis alá do montañismo, da montaña, que animais podemos atopar? É dicir, porque eu imagino que de noite pois podes atopar calquera cousa, non? Pero se vas polo día, con tranquilidade, que animais podes atopar? Que se pode ver ali? A ver, se subes así as zonas altas, o estandarte un pouco sería a cabra montesa, que está, xa fai uns anos que fixeron reintroducción e ves moita cabra. E entón é un espectáculo, sobre todo cando ves os machos cos cornos. E logo, se tes un pouco de sorte, que aínda non activen, podes ver o lobo. O lobo non o ves, pero bueno, ves as pegadas, ves os excrementos, ves os animais ali medio comidos tamén, pero hai moito lobo, por exemplo. A águia real tamén está presente, os buitres.
Non en exceso, como Sí, pode sí, ser sí, en sí. outras zonas naturais de España, pero sí que Cervos e corzos. cervos, hai un par de zonas tamén, se escoita a berrea, aí Claro, en porque eso ten que setembro. ser unha pasada. Sí. Ten que ser unha pasada porque Sí, sí, escoitase sí, sí. lonxe, porque Eu se tive non che a fan sorte ruído. de ir cun amigo dali que traballa no parque e eran 7 da tarde, íbamos así camiñando e estaba un cervo pero a 30 metros berreando, o sea, un espectáculo. E son esos momentos que se te quedan grabados e ya está, dice, bueno, xa subín ata aquí polo menos a... Sí, porque a no ver. fondo é un pouco de pena, porque en moi poucas zonas de Galicia podemos atopar animais así deste tipo tan sumamente grandes, non? Salvaxes. Igual é máis das que pensamos, Pode ser, pode Sí, ser. eu creo que a veces tamén- podemos pecar de descoñecemento, Sí. non vou negar. Sí, volvemos Sí, un igual pouco de falta antes. un pouco, sí. Volvemos de antes co tema dos destinos, que dicía David que a xente igual prefería ir ao Porto que ir a Lobios. Que pasa? Que as nosas zonas están infravaloradas. Pois pasa un pouco o mesmo co tema dos animais, o que bueno, a oferta de animais que te podes atopar, non sei un pouco como chamarlle, a verdade Sí. que Un pouco ofertar ao rural, non? Claro. Directamente. Sí. Ofertar a natureza, ofertar un turismo que non sexa praia. Claro, falo deste concepto de infravalorar o noso porque xa quería conectar co seguinte punto, máis al lado que Lirios do Xurés. Vos está claro que sodes unha actividade de promoción do rural, non? Como pensas que se pode promocionar o rural? É dicir, que outro tipo de actividades crees que poderíamos, non sei, que poderíamos facer para que a xente se lanzara a facer turismo rural, que se lanzara a ir pasar un domingo o rural galego, sobre todo, que incluso intentara montar cousas no rural galego? Eu creo que a esencia un pouco sería a recuperación das tradicións. En cuanto a pois, toda a etnografía que rodea o rural, temos feito algunha fornada en forno tradicional de pan e a xente flipa cando vai e pois pones as pandereitas ou música así un pouco tradicional ou recuperar os camiños antigos para que a xente vaya de pobo en pobo. Porque están moi descuidados. Está descuidadiño, sí. Bueno, eu Podría diría- estar máis... Es que... Incluso hai zonas que eu penso que están prácticamente abandonadas. Claro, canta menos xente vive, máis abandonado está. E logo pecamos a veces de querer que os concellos fagan todo, cando é a poboación local tamén a que, como antes, que eran os que facían todo. Entón, bueno, aí un círculo vicioso. Entón, claro, se non hai xente vivindo nas aldeas, non hai movimento. A propia xente é a que logo vai ir tirando para que... Que eu coñezo, bueno, familiares que fan ciclismo, non? E que lle gusta andar por esas zonas, que baixa moito a Portugal, e moitas veces repiten o mesmo, é que camiñas por Portugal, todos os camiños moi cuidados, as granxas protegidas, e logo cruzas a Ourense, e todo cheo de toxos, cheo de silvas, os camiños tens que ter un cuidado importante. E tedes esa sensación, porque imagino que ti pasarías o Llerés moitas veces. Ali cando cruzamos para o Llerés é como outro mundo. Estás de acordo con Sí, esta forma tamén, de- por exemplo, xusto no Llerés hai en algún punto que peca un pouco de exceso xa de turistas, que entonces se converte nun problema, pero, bueno, o movimento turístico que están traballando axúdalles a ter as aldeas máis cheas e máis cuidadas, que tamén hai aldeas que están abandonadas e descuidadas, pero si es... e traballan máis a ganadería a pequena escala. Aquí, bueno, a ganadería familiar desapareceu casi por completo. Sí, Nos cada vez vamos hai menos explotación. Sí, nos vamos ás explotacións grandes, que é outro estilo de vida completamente diferente. Cambia ali, pois sí que ves máis... Tocaches un punto agora que a min interesame moitísimo, que é moi complexo, o equilibrio entre cuidar o natural, o salvaxe, se me permite, e explotalo. Claro. É dicir, que se che ocorre a ti que podemos facer? É dicir, se eu exploto demasiado unha zona, imos acabar que, destrozando, claro, non? Mira o Mediterráneo como está, non? Pero, claro, se non a cuido, tampouco eu vou, sabes, non vou poder facer promoción dunha zona que está asalvaxada, que prácticamente non se pode acceder, que non está indicada. Claro, creo que hai que buscar un equilibrio e potenciar o turismo sostible. Entonces, claro, mellor tenes que ganar menos ou ganar máis, pero con máis calidade. Claro, Un pouco tamén educar a xente cando vai a estes Exacto, sitios, non? Porque sí. eu penso que a xente, pois,
non está acostumada a ir a zonas naturais e pensan que é como na cidade, que tiran as cousas ao chan e que ven alguén a recollelas, sí. Entonces, eu o que vexo que a xente normalmente pois é bastante, por dicirlo así, bastante porca, que chega ao sitio e se deixa todo tirado no chan. E non hai ese costume de recoller as cousas que ti dis, xa que vas, polo menos deixo como está, non? Non intentamos estar o menos posible. Sí, totalmente de acordo. Que es igual é o punto básico que é da sociedade, non? O que é igual... Sí, é o comportamento humano básico, creo, de... A ver, sociológicamente a xente tende a pensar que a vida rural é inferior á vida urbana, non? É como que, bueno, veño aquí, dame igual ensuciar, total, eles son como son un pouco de menos, non? Eu isto teño visto eso, teño escoitado, alucino, sobre todo aquí en Galicia, que somos naturalmente, pueblo, claro, sí. A mí sorprende moitísimo, pero bueno, seguiremos loitando. Proxectos de futuro, porque sei que é un auténtico, o que dixemos antes, referente no Xurés, pero tes pensado coñecer novas zonas, intentar colonizar? Estou nelo, sí. Xa vou facendo actividades fora da comarca. Bueno, non nada fixo, porque tamén a experiencia me fai ver que a veces te estás pondo metas e dices, venga, pois para abril vou facer isto, pero a veces non das chegado, e eu o ser só a veces pois me custa, pero bueno, xa vou movéndome máis pola provincia de Ourense para certas zonas de montaña, e proxectos, pois sí, me gustaría facer salidas a Asturias, a Pirineos, cosas así, pero bueno, máis montaña, polo que vexo. Sí, o meu é a montaña, sí. E bueno, logo pois hai mogollón de guías, entonces pois, o sea, non teño que ir de guía moitas veces. Que tamén a veces pecamos deso, porque é como eu organizo, fago, non, me gusta ir a un sitio e tamén contar coa xente que este ali traballando, que se adique, porque tamén ninguén che vai explicar mellor, nin te vai a guiar. Que tamén pode ser ese outro punto da xente que emprende, de intentar facer todo el só, non? Porque igual custanos descargar o traballo nos demais, no sentido de, pois eu quero facer isto porque se non o fago eu vou ver que ninguén o vai facer, non? Igual ese é o punto na perspectiva de novos proxectos, de intentar tamén que colabore outra xente, que che boten unha man. E desprenderte de tanta carga. Claro, pero, por exemplo, se te vas a Asturias, imagino que te refires aos picos de Europa. A zona dos picos, sí. Picos de Europa, Pirineos, aí, por exemplo, xa hai moita competencia, non? Claro, pero o vos sería ir e contratar esa competencia. Claro, es que a competencia para min é sempre positiva, moitas veces, a non ser que veñan a cañón a fundirte, non? Pero ali, bueno, cando falamos de competencia, ao final estás traballando co Claro, pero no Xurés tes competencia no Xurés? O que teño é colaboración, porque hai outra chica que tamén fai tema de rutas, tanto de montaña como máis a mellor culturais, etnográficas, e ao final traballamos xuntas, ela ten os seus proxectos e os meus, e logo pois sacamos moitas cousas, o festival estes facémolo nolas dúas xuntas, por exemplo. E pois o mellor hai outro chico que ten turismo activo, pois traballas con el, te utilizas o seu material. Un pouco pasar dunha economía un pouco de competencia, rivalidade a colaboracionismo, un pouco tirar todos un pouco hacia arriba, non? Sí, porque senón ali se estás sola ti a facer o teu e así enfocada a eso, non... Imposible, sí. Hai que buscar, eu creo que os tempos cambiaron, entonces ao final... Sí, un pouco traballando que é o tema, non? Vivir para traballar, basicamente, ou traballar para vivir. Claro. Neso estamos. Vale, pois agora, para rematar, imos facer unha sección que se chama Minuto Persoal, que a min gustame moito porque a xente sempre desconecta un pouco do seu leitmotiv, non? Para que nos contes un pouco sobre ti. Entón, nunha frase, como moito, ou se queres nunha palabra, queremos que nos contes as seguintes preguntas. Unha cidade para ti. Venga, non vou dicir Ourense porque é obvio que sería unha cidade que visitei que me gustou moito, San Francisco. Me quedo con ela. Unha película? Unha película... Es complexo tamén, Agora que foron os Óscars. Río Salvaje. Unha canción. Tamén é difícil. Negra Sombra, podría ser. Un paraxe galego? Bueno, o Xurés. En segundo lugar, Courel. Unha viaxe que che gustaría realizar no futuro? A Nueva Zelanda. Wow. Un ano?
Que digas ti, pois, este marcoume. O 2015. E unha persoa, ou dúas, se queres. Unha persoa, a miña irmá. Non me queda. A miña nai tamén. Imaginábame, sabes? Claro, sí. Normalmente Familia, a sí, xente porque gustalle ao final, moito, sí. gustalle moito tirar de familia, entón por eso abrí a unha ou dúas persoas. Vale, pois isto foi todo. Que tal? Estiveches a gusto? Ben, sí, moi ben. Non? Gustou. Nervios fora? Sí, ben, se está a gusto. Sabes que é un ambiente cálido e Cálido cómodo. e cómodo, sí. Perfecto, pois estaremos abertos a que nos veñas a contar novos proxectos. Se descubres máis do Xurés, xa sabes. Vale. E eu vos invito a que vayades por ali un día, o mellor con David e así a... Tentarémolo. Claro. Hai que apertar as xendas, parece, pero Sí, tentaremos. sempre pasa. Por suposto, pois pola miña parte, David, rematamos hoxe, non sei se queres engadir algo máis. Non, hoxe foi unha entrevista un pouco distinta do que solemos facer, non? Porque falamos un pouco do emprendemento e un pouco do rural, e na seguinte hora falaremos no seguinte programa, seguiremos co tema do rural, e invitamos a que vexades o noso programa. Perfecto, pois nada máis. E nada menos.